Se onte o concelleiro de Economía e a tenente de alcalde se reuniron co PP, hoxe tocoulle o turno o PSOE. O voceiro dos socialistas en Pontevedra dixo que non se senten reflexados no borrador que lles presentaron dende o goberno local. Por iso, de momento, non contarán co apoio do PSOE nin tampouco coa súa abstención. E nós trasladamos tamén a nosa posición, unha posición que evidentemente non pode ser favorable a un orzamento no que nós non participamos, por lo tanto non nos sentimos partícipes de él e do seu contido, un orzamento que para nós é, como todo, mellorable e, por lo tanto, xa anunciamos que dificilmente nós poderíamos votar a favor deste orzamento. Ante estas contas, dende o PSOE presentarán unha proposta de bases para a negociación que pasa por dúas materias, ingresos e gastos. No capítulo de ingresos solicitan a aprobación da taxa de telefonía móvil e a bonificación en algúns impostos para determinados sectores da poboación. No capítulo de gastos solicitan a realización dun estudo para a implantación das vías sanitarias, a aplicación de medidas activas e reactivación económica, o incremento da plantilla de traballadoras sociais e o reequilibrio territorial. Con todo, dende o PSOE, creen que dende o goberno local xa toparon o seu aliado coa Marea de Pontevedra. É de que BNG e Marea xa teñen un entendimento bastante avanzado, non? E incluso creo que Marea presentou o plan de emprego incluso antes de que estuvera o borrador de orzamentos. Por lo tanto, parece que o BNG ten decidido que os seus socios prioritarios a hora de negociar sean a Marea, o cual é absolutamente legítimo e respetable, pero nos deixa nunha situación de difícil apoio para un orzamento no que non participamos, non? Dende o PSOE non impoñen ningún tipo de liña vermella e están dispostos a sentarse a negociar, sempre cando se teñan en conta as súas propostas.